A Deputación da Coruña destina case medio millón de euros para manter unha trintena de conservatorios e escolas municipais de danza este ano. Boiros, Muros, Carnota, Noia, Porto do Son e Ribeira son os beneficiarios da comarca. O Boletín Oficial da provincia vén de recoller a concesión provisional das subvencións impulsadas pola Deputación da Coruña para o mantemento dos conservatorios, escolas municipais de música e escolas de danza da provincia para este 2026. A institución provincial investirá este ano 473.350 euros, que se repartirán en 31 subvencións concedidas a 29 concellos. O obxectivo do programa é apoiar o funcionamento ordinario destes centros educativos e culturais, contribuindo á promoción da formación musical e artística e garantindo a súa continuidade en todo o territorio provincial. O presidente da Deputación da Coruña, Valentín González Formoso, subliñou a importancia de apoiar a formación artística que se desenvolve nas escolas municipais de música, danza e nos conservatorios da provincia, onde apuntou existe moito talento que precisa contar cun profesorado cualificado e cos medios adecuados para poder desenvolverse. Na comarca, os concellos beneficiarios son Boiro, Muros, Carnota, Noia, Porto do Son e Ribeira. A Escola de Música Boirense recibirá unha chega de 11.875 euros, mentres que a Escola Municipal de Música de Carnota contará con axuda de 12.500 euros. O Conservatorio Municipal de Música de Noia ten fixada unha subvención de 25.000 euros, mesma cantidade que percibirá o Conservatorio Profesional de Ribeira. E as escolas municipais de música de Muros e de Porto do Son terán unha chega de 11.875 euros.